Baloncesto Río Natural Monbus tamén colle ritmo, sumou este mediodía a súa segunda vitoria consecutiva. Desta volta, o Obradoiro superou na casa un dos equipos na teoría fortes da ACB, o Bilbao Basket. Con orenga de testemunha no palco do Sar, o Río Natura volveu derrotar a un dos grandes da categoría, o Bilbao Basket, que xa viviu tempos mellores na ACB. O primeiro cuarto, Río Natura comezou marcando distancias grazas á boa man de Mike Muscala. Este cuarto deixou unos dúas accións espectaculares: o tapón de Rafa Luz, que culminou Corbacho no contragolpe, e a tripla de Xanthopoulos no último segundo, que deixou o marcador en 26-16. No segundo cuarto apareceron dous homes, o incombustible Oriol Junyet e Duran Scott, cada vez máis asentado no equipo e achegando puntos e minutos importantes. O descanso chegouse con 12 puntos de vantaxe para os galegos, que chegaron a ser 17 no terceiro acto grazas ás triplas de Alberto Corbacho e de Rafa Luz. Con todo, o Bilbao da man dun sensacional Álex Mumbrú, 33 puntos e a súa tripla 600 en liga, logrou poñerse a só 2 puntos a 5 minutos do final. O Río Natura aturou a presión e da man de Delas, Muscala e o gran partido de Pavel Pumpla, o checo conseguiu a mellor valoración dos locais, alcanzou a sexta victoria da temporada. O Obradoiro entendeu a perfección a forma de gañar o encontro, non entendeu tanto algunha decisión dos árbitros. Tres eran tres: Benjamín Jiménez, Juan José Martínez e Carlos Cortés. Non son os fillos de Elena, senón os árbitros do Río Natura Monbus Bilbao Basket. E tres foron tres as decisións que eles, e só eles, tiveron clara. Non creo que sempre que hai un jugador en el suelo sea simulación. O que tengo claro es que la última de Billy no es simulación en absoluto. Es la lucha por un rebote, se va al suelo. Creo que es un error grande esa técnica. Situámonos. Técnica Corbacho por protestar cando lle indicaron falta en ataque nesta xogada con Rudy Grimao. Home tranquilo, o home que só descompón a figura nas triplas imposibles, por unha vez cabreouse. Só foi un momento. Aixiña respondeu así. Segunda decisión. Estupor xeral. Técnica Mario Delas por sair pola liña de fondo e volver á pista. O croata e moito menos o público entendeu nada. Como non hai dúas en tres, chegou a terceira. Técnica Xanthopoulos por simular unha caída nesta acción con Grimao. Moncho Fernández estivo ao borde do colapso. Todo nun gran partido de baloncesto e nunha gran vitoria do Río Natura Monbus. Sería inxusto destacar a un xogador. Desde unha gran defensa, todos sumaron. En Bilbao, salientaron os 33 puntos de Álex Mumbrú. A pesar dos tres que eran tres, foi unha mañá feliz. O baloncesto ten estas cousas.